conducido cambio que este país necesita. Adiante con Alternativa Galega de Esquerdas. A toda esa xente que canta como aquí está fora nas rúas contando este discurso, porque está fora por culpa de Abel Caballero. Era o momento de que a xente do común nos uniéramos para acabar coa dictadura da dereita. Non hai que facerles caso, nin darles importancia. Importante é que o povo está en pé. O importante é que estás a producir algo que non contaban que se producís. Algo que cando entre nós, a nova xente da nova, que ao mesmo tempo a nova irmandade nacionalista dos nosos tempos, que quere rememorar e restablecer o vencello directo da ponte directa coas irmandades da fala dos nosos devanceiros de 100 anos, coa xente, os homes e mulleres, os militantes da esquerda radical e transformadora, da Esquerda Unida de Galiza, e máis a xente ecoloxista, a xente de eco, a xente do espazo ecosocialista. O único que ocorre é que cando nos mergullamos, ninguén nos coñecía, contábase con que, e ademais o Beiras que volvei que vai pintar, está máis queimado que Dios. Debe ir para un geriátrico. Outro día, onte, e eu aseguro vos que estou disposto a ir a un geriátrico unha tempadinha para que tamén se rebelen os maiores, claro.